O xuízo contra o fiscal xeral do Estado encara a recta final. Hoxe deixanos declaracións como a do decano do Colexio da Avogacía de Madrid, que di que a nota de prensa da Fiscalía nunca debeu saír á luz porque se podían desmentir informacións sen revelar correos confidenciais. María Cheda. Sí, como xa ven sendo habitual, o fiscal recibe en cada sesión dende o inicio do xuízo unha de cal e unha de area. Hoxe, especialmente duro, foi o decano dos Avogados de Madrid. Asegura que García Ortiz era consciente da gravidade da nota informativa e ordenou difundila, e defende que nunca antes vivira unha situación similar. O rescate do fiscal saiu un compañeiro e un xornalista. Todo isto despois das afirmacións de Pedro Sánchez sobre a inocencia de García Ortiz, algo que molestou e moito a xuíces, fiscais e o Partido Popular, que acusan o presidente do goberno de tentar romper a separación de poderes. E todo isto a 24 horas da declaración do fiscal xeral do Estado acusado dun delito de revelación de segredos. O decano do Colexio de Abogados de Madrid mantivo que a nota de prensa da Fiscalía nunca debeu saír. Percepción de carácter insólito de la publicación de la nota. E confirma que lle pediu explicacións á fiscal provincial. Se sentía como un sándwich. Pilar Rodríguez dixo sentíase presionada e tirou balóns fora. Me comenta que la nota simplemente lleva el sello de la Fiscalía, pero que no de la Fiscalía Provincial, pero que no había salido directamente de la Fiscalía. O día seguinte, segundo Eugenio Ribón, o fiscal xeral tentou rebaixar tensión. Poner ciertos paños calientes, si me permiten la expresión. O fiscal delegado de Protección de Datos saiu en defensa de García Ortiz. Declara que a norma permitíalle destruir o seu móvil. Si el Ministerio, el usuario correspondiente, no confía en que esos datos personales no vayan a ser adecuadamente borrados o suprimidos, tiene la facultad de destruirlos. E o xornalista da cadena SER, Miguel Ángel Campos, sostivo que tivo acceso ao correo 6 horas antes de que chegara o fiscal. El fiscal general del Estado, que no es mi fuente. O xuízo reanudouse este martes co eco aínda das palabras de Pedro Sánchez proclamando a súa inocencia. Manifestar ese respeto a la justicia no es contradictorio con trasladar también una opinión. Lo que ponen en evidencia es que el fiscal general del Estado presuntamente delinquió siguiendo órdenes del Palacio de la Moncloa. Este mércores será cando García Ortiz dea a súa versión. E o PP xa designou o seu candidato para suceder a Carlos Mazón. Será Juan Francisco Pérez Llorca. Esta mañá trasladoulle Alberto Núñez Feijóo nunha conversa telefónica e agora ábrese o período para a negociación con Vox. O seu apoio é imprescindible para que Pérez Llorca sexa presidente. Apenas pasaron 24 horas desde que Pérez Llorca dixo non saber nada. A mí nadie me ha comunicado que deba ser yo el candidato. A ser o elegido para sustituir a Carlos Mazón. El presidente Feijóo ha mantenido una reunión a lo largo del día de hoy, telefónica me parece, con el señor Pérez Llorca. Ha tomado la decisión de que sea él que sustituya y vaya a la investidura en Valencia. Unha decisión dende o Partido Popular que conta co respaldo dos 3 presidentes provinciais. Agora ábrese o período para a negociación con Vox. O seu apoio é imprescindible para que Pérez Llorca sexa presidente. La idea es poner ideas sobre la mesa. Pérez Llorca é candidato o mesmo día que Carlos Mazón vai dar explicación sobre a súa actuación durante a dina na Comisión de Investigación das Cortes. Pediu intervir, dixo, para explicar o que fixo a Generalitat para contribuir á recuperación das zonas afectadas pola dina. Que non irá é Pedro Sánchez. Xa o avanzaba a semana pasada Pilar Alegría. Nuestra obligación es comparecer, como les digo, en esas comisiones, en el Congreso y en el Senado. No así en esas comisiones autonómicas. A comparecencia de Mazón produce ao mesmo tempo que trascenden máis datos da investigación. A xornalista Maribel Villaplana, que comeu con el o día da dina, dixolle á xuíza que Mazón comezara a recibir moitas chamadas a partir das 5:15 e que seguiron no restaurante 1 hora e media máis. E polo de sempre, polo da foto, así lle xustificou Mazón a Villaplana todas esas chamadas. E o Goberno di que presentará en breve a senda de estabilidade e o paso previo aos presupostos xerais. A ministra portavoz non quere concretar datas, pero di que hai semanas xa falaban de que sería cuestión de días. Neste caso, esta semana, de momento, non foi ao Consello de Ministros. Hace más de un mes que la vicepresidenta dijo en los próximos días. ¿Por qué no lo sabe?
¿Por qué lo retrasan cada semana? Creo que hay que dejarlo, sinceramente, algo más abierto, pero porque a veces las cosas no son tan sencillas tampoco a la hora de trabajarlas y cerrarlas. Pero la disposición y predisposición del Gobierno es que es en los próximos días, inmediato o muy próximamente. O que se foi o Consello de Ministros e o anteproxecto de lei para mellorar as ratios de alumnos de primaria e secundaria nos centros educativos, nos colexios. Queren que o máximo de alumnos na aula pase de 25 a 22 en primaria e de 30 a 25 na ESO. Ademais, queren reducir a carga lectiva dos mestres. A ministra de Educación di que confían en levalo ao Congreso dos Deputados en xaneiro e ter ali os apoios que necesitan. O sindicato CIGA confirma que a chamada caixa de resistencia para pagarlles aos afiliados cando secundan as folgas contra a Consellería de Educación existe. A caixa serve para compensar a perda do salario dos manifestantes afiliados cando os conflitos se alongan no tempo. O Partido Popular cree que forma parte dunha estrategia do nacionalismo de crear tensión nas rúas. Sobre a utilización dos fondos da CIGA para compensar os afiliados que van á folga, a dirección do BNG prefire non entrar en valoracións. Onte Ana Pontón cualificou este feito simplemente como de bulo. Hoxe mesmo a viceboceira nacionalista Olaya Rodil utilizou a palabra mentira e apuntou as críticas do Partido Popular. Dicía onte a portavoz nacional do BNG e eu insisto, é que non imos contestar ás mentiras do Partido Popular, porque cada día inventan unha para desviar a atención do importante, que é no que estamos centradas desde o Bloque Nacionalista Galego, como é a defensa da sanidade pública. Desde as filas populares insisten en que esa información é certa e que a estrategia do sindicato vai na liña apuntada polo BNG de sementar as rúas de protestas e manifestacións. Non son bulos. Son comportamentos inaceptables do sindicato nacionalista ante os que a señora Pontón cala. Os populares apuntan xa que no próximo pleno se dirixirán de novo a voceira do BNG para saber se apoia este procedimento do sindicato da CIGA. Se poden ir os homes e as mulleres que queiran ir voluntariamente e dar a cara polo seu país, pois pareceme totalmente lícito. Non, ni falar. Non me vexo nese mundo, non. E estas son imaxes dos últimos españois que fixeron a mili. O servizo militar obrigatorio rematou aquí no ano 2001 e 24 anos despois preguntámoslles se estarían dispostos a facelo, iso sí, dunha forma voluntaria e a cambio dun salario de 2.000 euros ao mes. É o que xa lles están ofrecendo en Bélxica aos mozos de 17 anos. Nuns minutos imos contarlles os detalles. Pero antes contámoslles que circular pola AP9 entre Ferrol e Tui vai poder superar os 28 euros a partir do 1º de xaneiro. É un euro máis que agora. O aumento da tarifa da autoestrada non está aínda aprobado, pero a Audasa xa nos recoñece que sí que está traballando nesa cifra. Calcúlase co IPC de novembro e unha suma do canon que reciben a concesionaria en compensación pola ampliación da ponte de Rande. Mariola. Si unha suba que se vai confirmar o próximo mes de decembro cando o Goberno publique as tarifas para o próximo ano. Os usuarios botan contas dunha suba que moitos consideran excesiva. Dende a Asociación de Usuarios en Colectivo piden ao Goberno que non aplique esta suba unha vez que a Xustiza ten declarada ilegal a prórroga da concesión. Circular pola autoestrada que vertebra Galicia de norte a sur vai nos saír máis caro a partir de xaneiro. Ya está carísima, non se pode venir pola autopista, De Coruña aquí ya me parece bastante para el tramo que es. Unha suba que todo apunta que vai superar o 4%. Se estableció que, consecuencia de las obras del puente de Rande, el peaje se incrementaría durante 20 años en un IPC más un punto diferencial. Esto es una burrada. No puede ser que Vigo-Pontevedra supere los 5 euros. E o treito completo entre Ferrol e Tui situaríase nos 28 euros. Os transportistas botan contas. Si sube un poco más, mucho lo que tendremos que ajustar. Me abono del telepeaje de cuando vuelvo por el mismo sitio, pero es demasiado caro. A Asociación de Usuarios en Colectivo pide ao Goberno que non aplique a suba. Que dejen y que pare esta sangría cuando es conocedor que hay un dictamen motivado de la Comisión Europea a instancia de la denuncia que interpusimos en el año 2019 que establece como ilegal la ampliación de la concesión. Creo que está más que pagada.
As tarifas definitivas coñeceranse o próximo mes de decembro. Alfonso Rueda insiste en que as peaxes da P9 hai que eliminalas. Os intereses da Audasa e do Goberno Central que a respalda e a tolera van novamente en contra dos intereses dos galegos. O lamento moitísimo e moito máis vendo esas promesas electorais que teño que recordar sempre de gratuidade das peaxes. Cada día uns 6.000 usuarios circulan pola autovía da Costa da Morte que se vai ampliar nos próximos meses. Nuria. Sí, o novo treito desta autovía da Costa da Morte da AG55 comeza xusto neste punto en Santa Irene Vimianzo. Prolóngase durante 5,5 km ata a intersección da AC 432 que une Vimianzo con Camariñas. Son 5,5 km que veñen unirse aos 28 km libres de peaxe que actualmente están xa en funcionamento, en servizo, e que vertebran esta zona entre Carballo e Vimianzo, pasando polos municipios de Coristanco, Cabana de Bergantiños e tamén Zas. As obras prevese que comecen en 2026, están dotadas con máis de 34,5 millóns de euros e contemplan a construción de 2 enlaces e 3 viadutos. Viamos, por certo, forte vento que se resistan nestes momentos na Costa da Morte. Despois imos contarlles cales son eses refachos que se están producindo. Seguimos co relato político do día. Galicia reforza a protección dos profesionais sanitarios cunha nova lei de saúde que vai incluir sancións para as persoas que agridan os técnicos de emerxencias e do 061. Gloria. Sí, efectivamente, Marta, Galicia vai ser a primeira comunidade que protexa das agresións a estes dous colectivos. E para iso, o Goberno galego, como dicides, vai modificar a Lei de Saúde. A norma vai recoller sancións que van dende os 300 ata os 15.000 euros por insultar ou por agredir os profesionais sanitarios. Ademais, a lei vai contemplar a chamada violencia digital, que tanto os enfermos como os pacientes exercen sobre os profesionais da saúde e tamén se van regular as gravacións que se fagan dentro das consultas. O acoitelamento dun enfermeiro de urxencias na Coruña en febreiro foi a gota que rebordou o vaso dun colectivo que ano pasado bateu a súa marca como vítimas de agresións con 17 casos. Estas situacións de violencia son crecentes, cada vez son mayores. Sobre todo pospandemia, han aumentado muchísimo las agresiones verbales, físicas. Para atallar estes ataques, a Xunta move ficha e modifica a Lei de Saúde para incluir sancións ás persoas que agridan a técnicos de emerxencias e do 061. Coa que Galicia será a primeira comunidade en contemplar sancións por agredir a técnicos de emerxencias e do 061. Ata agora, este persoal sanitario non estaba incluído no ámbito de protección frente a posibles agresións. A lei reforzará a protección de todo o persoal dos centros sanitarios con multas de entre 300 euros para casos leves ata 15.000 nos máis graves. Entre as novidades destaca a posibilidade de traslado de doentes agresores e profesionais agredidos, a prohibición de gravar consultas sen permiso ou a inclusión da violencia digital. Ata agora só había protección frente á violencia física ou verbal. Inclúe agora o proxecto de lei aprobado a violencia digital que exerzan pacientes ou os seus familiares sobre o personal sanitario. O texto da lei remítese agora ao Parlamento para a súa aprobación coa previsión de que entre en vigor no 2026. A poboación española crece, bate marcas. En outubro chegamos aos 49,4 millóns, case medio millón máis que hai un ano. E Galicia tamén gaña poboación, somos máis de 2,7 millóns, 14.600 persoas máis. Coa guerra de Ucraína ás portas, cambiamos de asunto, reábrese en Europa o debate sobre o servizo militar. En Bélxica acaban de ofrecelo de forma voluntaria, pagando 2.000 euros ao mes durante un ano. Hoxe preguntámonos aquí se os mozos galegos estarían dispostos a aceptar esa proposta. Eu personalmente non me ofrecería a facer a mili porque ao final, creo que é unha situación un pouco complicada e ao final é algo un pouco de risco. Entre 2.000 e 3.000 euros estaría bien, a verdad. Sei que a mili é unha palabra como cunha connotación negativa, pero ben enfocado e cos recursos necesarios e adecuados pode ser algo positivo. No, nin falar. Non me vexo nese mundo, non.
Bueno, pois en Bélxica o Ministerio de Defensa enviou cartas aos mozos de 17 anos para facer un ano de servizo a cambio dese salario duns 2.000 euros ao mes. Queren recrutar máis de 2.800 aspirantes. María. O goberno belga conta con que se sumen a este servizo militar voluntario uns 500 efectivos en 2026 e duplicar esa cifra no 2027. A medida busca prepararse militarmente e concienciar de que existe unha ameaza a de Rusia que pesa sobre o país. Os 2.000 euros de soldo destapou certa polémica entre asociacións xuvenís que o consideran oportunista ante a precariedade da mocidade. Nun país este o de Bélxica onde o salario medio é de 4.000 euros. Un perruqueiro ou un camareiro poden cobrar uns 2.600 euros mensuais brutos. E nos Estados Unidos está cada vez máis cerca a fin do peche da administración. Non é unha cousa menor porque está causando perdas moi importantes económicas ao país. Mañá debátese a lei na Cámara de Representantes despois de que o Senado lle dese xa o seu visto e pracer. Gemino. Tras máis de 40 días de clausura parcial do goberno, un récord, Estados Unidos atisba a volta á normalidade. 8 demócratas centristas do Senado romperon filas e aprobaron a 15ª proposta ofrecida polos republicanos. Agora tócalle a quenda á Cámara de Representantes, que revisará a medida a partir de mañá e podería darlle luz verde. O proceso completaríao a firma do presidente Donald Trump. Atentos, por tanto, á reacción da Bolsa de Wall Street e da economía. Máis de 600.000 funcionarios non cobran a nómina desde o 1 de outubro e os aeroportos tiveron que recortar os voos pola falta de controladores aéreos. Unha paisaxe incerta que parece que tocará pronto ao seu fin, a tempo de que empece oficialmente a gran tempada de consumo nacional, co Día de Acción de Grazas. Os reis reúnense mañá en Pequín co presidente chinés. Antes mostraron o seu apoio ás empresas españolas que están naquel país. Nun encontro con 400 empresarios, Filipe VI defendeu a cooperación entre os dous países e pediu que se resolvan as dificultades que aínda encontran as empresas españolas na China. Si queremos construir una relación económica sólida y duradera entre China y España, debemos hacerlo sobre la base de la confianza mutua, la apertura y la seguridad jurídica, donde el comercio y la inversión sigan siendo motores de estabilidad y de progreso. Os reis están na China reforzando relacións comerciais, pero hai un produto español que non pasou o control de entrada, os ovos. Dende agosto, Pequín mantén en suspenso as importacións avícolas dende España polos brotes de gripe aviaria e aquí a situación tamén se complica. As galiñas están pechadas, a produción cae e a OCU xa alerta dunha suba dos prezos. Ata hai uns días cacarexaban o sol. Hoxe, milleiros de galiñas viven pechadas non por caprichos, senón por precaución. A medida busca frear a expansión da gripe aviaria, pero ten un efecto colateral que vai notar o peto do consumidor. Encima, claro, a mí non me gustan eses malos, vou aos máis caros, e me costa a docena a 6 euros. Unha suba máis, porque segundo a OCU os ovos máis baratos subiron un 137% apenas en 4 anos, por non falar dos últimos 6 meses. La docena de la categoría M, la más barata, se ha incrementado 1 euro desde febrero de este año. Esto es un disparate. Cada día que viene sube más. E agora o confinamento das aves vai reducir a oferta. Pero despois volverán a baixar, digo eu. Por iso, dende a OCU piden reforzar o control. Que también se vigile la transparencia de la cadena para evitar que algunos intermediarios mantengan unos márgenes excesivos y también que se facilite la fiscalidad, se reduzca el IVA. Así que se teñen pensado facer unha tortilla antes boten contas porque hoxe os ovos custan máis que nunca. A páxina de sucesos abrímola en Tarragona. Un accidente entre 3 camións deixou un morto e un ferido grave e unhas imaxes que falan por si mesmas. Os 3 camións circulaban pola autoestrada do Mediterráneo cando un deles saiu da vía. Cruzou a mediana e bateu contra outro que ía en dirección oposta. O terceiro emborcou cando intentaba esquivalos. 2 dos vehículos arderon, así que a autoestrada estivo cortada durante varias horas en ambos os dous sentidos.
Aquí en Galicia, un conductor de Ferrol podería ir a cadea por circular a 214 km por hora nunha estrada limitada tan só a 90. Sabela. Foi na estrada AC 862. O condutor circulaba nun coche de alta gama, ia a tal velocidade que o radar da Garda Civil nese momento non puido identificalo. Circulaba a máis de 200 km a hora, 214 km a hora, cando o límite máximo permitido da vía eran 90 km a hora. Foi necesario que interviñera un grupo de análise e investigación especial da Garda Civil para centrarse frame a frame e píxel a píxel na foto do radar para localizar e finalmente identificar a este condutor, un home de Ferrol que agora está a ser investigado. Tamén lles chamamos a atención sobre o accidente múltiple que provocaron os xabarís na vía rápida que vai de Sanxenxo ao Grove. Varios condutores toparon cunha familia completa destes animais. 1, 2, 3 e así ata 5. Supónse que unha familia completo, a nai coas crías. Impresiona ver os ciscados no asfalto, pero impresiona máis aínda atopalos de fronte. Cando me din cuenta, tiña 5 jabalís no medio da carretera, non tiña por onde pasar. O me din cuenta estaba encima deles. Saltaron airbags, defensa, capó, a porta, o cristal. Rubén foi o primeiro, estragou a furgoneta de traballo, pero detrás del foron caendo outros condutores, tal cal fichas de dominó. 5 coches máis, polo menos. Cando vimos o jabalí non nos dou tempo a nada, nos pasamos todo por riba, desfixemos o coche por debaixo, estaban tirados todos na carretera. O máis medo que tiña que non sabía se eran animales, se eran personas, que era o que había ali tirado. É un problema recorrente neste treito da vía que vai de Sanxenxo ao Grove, á altura de Noalla. A mesma vía rápida, un poquinho antes de Sanxenxo. Tuvemos outro accidente tamén con outros dous bichos, ese sí que os collemos nós. O vallado todo cae de alambrado para que non crucen os animales, está moi deteriorado. E os jabalís, principalmente, onde está o cementerio de Noalla, que é a principal salida deles, aí cruzan para baixo e depois van ao largo da carretera. De feito, a historia puido repetirse só unha hora despois do primeiro sinistro. Chovía bastante, xa era de noite e sí que vin como unha sombra. Entón sí que paramos todos os coches, que íbamos bastantes en fila. A presenza de xabaril no contorno da Lanzada é cada vez máis habitual e tamén máis perigosa. É como bater contra o muro. Cando foi o impacto, vimos que o coche iba así. E dixen, nada, daqui non nos salvamos. Non sabía o que había ao lado, se era terraplén, si que era, pero un medo horroroso, horroroso. Unha das pasaxeiras do autobús que bateu contra un condutor que circulaba en sentido contrario pola A6 en Guitiriz. Varios días despois tentan recuperarse deste susto e tamén das feridas que sufriron algúns pasaxeiros. Benvidas e ben vivas. As compoñentes de Malvela aínda se beliscan pola sorte que tiveron cando un kamikaze se cruzou co microbús en que volvían despois dun concerto en Mondoñedo preto de 20 persoas do equipo. Un mozo entrou na A6 en sentido contrario á altura de Guitiriz e só a pericia do condutor evitou unha traxedia. Un kamikaze de frente que case nos cambia a vida e bueno, puido ser unha auténtica traxedia, non? Así que a vida pasa nun segundo de ser absoluta felicidade pues a truncarse, non? Aquel impacto tan grande, e o coche movéndose, balanceándose, e nos de un lado para outro, dixen, ai, Dios mío, xa non salimos de aquí. A serenidade que tuvo, como aguantou o autobús, e nós tamén porque non alarmamos nada. 3 delas tiveron que ser trasladadas ao Hospital de Lugo polas feridas, pero todas quedaron co susto e mazaduras en todo o corpo. Eu xa non me queixaba de nada por medo a que me deixaran no hospital, porque pasei un medo tan grande. Ademais, cando hubo un momento que vin o coche en 2 rodas. A mí me querían deixar ali un día, en observación pola nariz, que pensaron que rompera os huesos da nariz. As cantareiras, que levan toda unha vida xuntas, deran un concerto no Festival Breasons que estivo a piques de rematar en traxedia por un conductor que superou e moito a taxa de alcohol en sangue considerada delito penal. Tráfico está controlando esta semana os buses escolares nunha campaña especial de seguridade. En Galicia é un sector especialmente relevante porque máis de 90.000 escolares de todos os niveis educativos usan ese servizo a diario.
En Galicia están activas actualmente 3.800 liñas de transporte escolar. Profesionais e vehículos realizan cada día máis de 7.000 servizos. Esta semana, a Dirección Xeral de Tráfico, en colaboración con moitas policías locais, ten en marcha unha campaña especial de control deste transporte. Revisan, entre outras cousas, que os menores viaxen acompañados por unha persoa debidamente cualificada e que tanto os vehículos como os condutores teñan todo en regra. Sí, los documentos del carro, el transporte de colegio, autorización y todos los documentos como conductor también. Al final, si o tens todo en regla, no hai que temer. A campaña presta especial atención ás estradas e vías urbanas, onde se concentra boa parte deste tipo de desplazamentos. E tamén os momentos de subida e baixada do autobús, que cando se rexistra a maior parte dos accidentes. Por iso, un dos obxectivos destes controis é tamén facer de recordatorio para toda a comunidade educativa da importancia de respetar as normas e reforzar así esta conducta nos pequenos, porque lembran desde a DXT, os cativos tenden a imitar o que lle ven facer os seus adultos de referencia. Bueno, pasó todo ok y... Seguros y tranquilos todo el mundo. Aquí somos conductores profesionales, así que no hay nada que temer. E vayan reservando aparcadoiros se queren visitar Vigo a partir do sábado cando acenden as luces de Nadal. Esta semana comezan as restriccións de tráfico e o Concello recomenda que os que vayan á cidade en coche busquen por anticipado onde estacionar. Carlos. A partir do sábado, este vai ser o epicentro da decoración das celebracións do Nadal en Vigo. Temos que imaginar ou lembrar todo isto ateigado de luces, ateigado de xente e, sí, tamén ateigado de coches. Por iso tamén o Concello vai aplicar un plan de tráfico con restriccións á circulación. Esta rúa, por exemplo, vai ter restringido o paso de vehículos. Pero a recomendación fundamental do Concello de Vigo para os que queiran vir gozar do Nadal é que reserven praza de aparcadoiro. Son as outras luces de Nadal de Vigo, aínda que gustan menos. O Concello ten medidos ata 70.000 vehículos que entran na cidade en só 2 horas os días de máxima afluencia e que se suman aos 200.000 xa rexistrados como locais. Por iso recomendan buscar aparcadoiro con tempo. Que reserven estacionamientos en el entorno, que los hay y muy buenos. Hay muy buenos parkings disponibles, no vamos a citarlos porque no nos corresponde, pero la infraestructura está ahí y está disponible y está en un lugar muy próximo al lugar de la celebración. Porque pro Nadal de Vigo non se habilitarán aparcadoiros disuasorios oficiais. O plan é desviar o tráfico a zonas menos concorridas. O mellor consello é deixar o coche en un parking de os que hai e dejarse perder por aquí. Que vengan en transporte público, si puede ser en tren, autobús, porque aquí luego este es un caos. Salir con antelación, buscar rutas alternas. O coche que non o traiga. Eu non, pero a xente que queira vir é mellor que veña en transporte público. Que non veña, xa está. En serio, porque está todo hasta arriba. É imposible vivir por aquí en Nadal. Serán 55 días con restriccións de tráfico, pero por niveis. As maiores limitacións só se aplicarán en 9 días, os de máis xente prevista, e sempre, en principio, a partir das 6 da tarde. Un consumo de luz irregular puxo a Garda Civil sobre a pista dunha rede que se dedicaba a cultivar marihuana nos concellos de Oroso e O Pino. Hai 6 detidos e máis de 1.500 plantas de cannabis decomisadas en naves industriais deses 2 concellos da contorna de Santiago. Os arrestados son 2 veciños de Negreira, outros 2 de Cambados, un de Ames e outro de Vilagarcía. Ademais das plantas, tiñan nos domicilios 13 kilos de marihuana, 29.000 euros en efectivo e 4 vehículos. A operación dirixiuna o equipo Roca da Garda Civil de Santiago en colaboración coa Garda Civil de Sigüeiro e co Xulgado de Instrucción de Arzúa. Hoxe o día está moi desapacible, sobre todo porque sopra o vento moi forte. E ao paso das horas non vai mellorar a situación. A este vento tenemos que sumarlle a chuvia que vai ir collendo intensidade e o temporal no mar. Demetrio. Sí, a situación vai se complicar aínda máis nas próximas horas. Aviso laranxa que está activado en todo o litoral da provincia de Pontevedra, parte toda a provincia da Coruña. A frota amarrada a Porto, tamén activado aviso amarelo no interior por chuvias que van a ser máis intensas a medida que vai avanzando esta xornada. Por certo, a situación vai complicarse nas próximas horas e na próxima madrugada. Mañá continuaremos tamén con diferentes avisos. Así de bravos estaban o mar e o vento na costa de Santa María de Oia ás 10:30 da mañá. Movíanse sinais e coches.
A previsión é que o vento puidese achegarse entre 70, 80 e mesmo 100 kilómetros. Nalgúns puntos de Galicia para Braio dos peregrinos, a previsión de onda era de máis de 5 metros de altura. Yeah, it's wonderful, it's great. Na Guarda están menos contentos, a escuma volveu a algunhas zonas do porto, a lonxa permanece baleira. Nadie, hoy no salió nada porque está así el mar un poco revuelto, entonces los barcos nada. Da frota baionesa saíron 5 barcos que trouxeron 95 kilos de centola e algo de peixe, que se vendeu moi ben. Son pues sobre 5 o 6 barquitos que salieron en la centolla, lo que viene siendo la red, que también cogen algo de pescadito. Un temporal intenso que vai continuar durante a próxima madrugada, con máis vento, sobre todo en puntos da costa da Coruña. É certo que tende a remitir ao longo do mércores. Ata en Sanxenxo o mar amosaba a súa furia e o vento abaneaba árbores e estruturas metálicas a carón da praia da Lanzada. Pois con este día sair co paraugas nalgúns puntos está sendo hoxe un exercicio de forza. Estamos xa baixo os efectos de Claudia, esta nova borrasca de alto impacto que nos deixa refachos moi fortes. En Vimianzo, por exemplo, alcanzaron os 126 km por hora. En Cedeira, os 112. Quedaron moi preto en Cuntis e tamén en Viveiro. Estamos a 11 de novembro, o 11 do 11. E con tanto na China, hai anos que comezaron a usar esta data para reivindicar a solteiría. A celebración xa se espallou polo mundo, convertida nunha campaña de descontos. Celébrase en toda Europa, por exemplo tamén en Italia. Javier Romero. Sí, pois aquí en Italia podemos destacar dúas cousas. En primeiro lugar, que comeza a crecer o número de negocios que ofrecen ofertas ou descontos por este día. Cada vez son máis. Vimos desde tendas de tecnoloxía até aquelas que ofrecen produtos para o cuidado corporal ou persoal, pero tamén, por outro lado, nas redes sociais crecen as iniciativas. En varias cidades italianas organízanse eventos, ceas, encontros para coñecer xente e celebrar a chamada independencia persoal. En resumo, o Día do Solteiro en Italia é unha mestura entre festa comercial e celebración da liberdade, unha ocasión que consideran perfecta para coidar dun mesmo. E aquí tamén se celebra, sobre todo, para cazar algunha boa oferta. O 56% dos españois van a aproveitar as campañas de descontos deste mes para anticipar as compras de Nadal. A espera do xa famoso Black Friday, o calendario do gran consumo marca outra data en vermello. O Día do Solteiro? Pois non. Non tiña nin idea. As ofertas do Día do Solteiro, nada. Nin idea. Estoy en pareja. A lo mejor no va conmigo esto. Naceu nos 90 na China para reivindicar a solteiría fronte ao Día dos Namorados, pero logo xigantes asiáticos do comercio electrónico comezaron a promovelo e agora xa é un fenómeno planetario. Cada 11 do 11 chega o bombardeo de descontos e ofertas para tentarnos. Es verdad que te salen anuncios y tientas un poco, sobre todo por TikTok, a modo de anuncio, sí que me llegó alguna cosa, yo supongo que todo marketing. As campañas de marketing son intensas, pero tamén hai quen descobre a campaña de ofertas de rebote e ben aproveitadas. Eu non sabía nada. Tive a ollar a muller e díxome, oye, collo que tengo 22% de descuento. Así que o Singles Day xa transcendeu o de celebrar a solteiría e tamén o comercio electrónico. Comeza a abrirse as tendas físicas e o caso é que move as vendas. Penso que é un poquinho para que a xente compre máis e listo. Algo interesante podemos encontrar e económico a buen precio. Para anticipar as compras de Navidad e todo eso. Adelanto un poquinho algunha compra e outras as rebaixas, dependendo de que sea. Só un 14% agardarán as rebaixas de unha enquisa da plataforma de vendas AliExpress. O 56% dos españois aproveitarán estes descontos anticipados do Día do Solteiro e o Black Friday. Novembro é cada vez máis un anticipo do consumo máis ou menos desenfreado que nos agarda en decembro. Hoxe é festivo nunha trintena de concellos de toda Galicia, sobre todo na provincia de Ourense, porque celebran o San Martiño por todo o alto. É o día grande dos magostos e a estas horas xa arrecende a castañas asadas, Andrea. Si, un bo exemplo é este magosto de Castro de Beiro, que é o máis lonxevo do concello de Ourense, xa que aquí a Asociación Veciñal leva 42 anos organizando este xantar popular, que como vedes agora está sendo, hai unhas 300 persoas comendo polvo, churrasco e, como non, castañas. E tamén na cidade de Ourense esta tarde, a partir das 6, dará comezo o magosto coa entrega de castañas gratuita, que será en 2 puntos da cidade, tanto na Praza Maior como na Rúa do Progreso, á altura da Alameda.
Cuns 20 millóns de kilos de media por campaña, Galicia é a comunidade máis importante en produción e exportación de castañas. A colleita reduciuse este ano, pero o volume de negocios segue sendo un pulo importante, sobre todo na provincia de Ourense, onde se apaña a metade da produción galega. Neste almacén do Ríos, a actividade estes días incesante. Compran a castaña máis de 500 produtores da contorna e do norte de Portugal. Temos sobre 200 castaños, este ano arderon 80 e destos podemos coller 1500 kilos. O ano pasado vendín máis. Pero bueno, este ano tamén aumentou porque parece que hai menos avispilla. Son grandes. Depende do calibre, pero mínimo pagan o kilo a 1,60 €. Pesamos a castaña, entonces vai para un foso e faise un primeiro cribado. Dese cribado, despois esterilizamos a castaña e despois volvemos a cribar ya cando a escollemos a mao. Quitamos a furada do bicho e quitamos a rachada. Aquí moven por campaña 1 millón de kilos de castaña que van parar os mercados máis importantes de España. Merca Valencia, Merca Madrid, Merca Murcia, os asadores que están na calle, de toda España tamén, os supermercados tamén. Malia a reducción da colleita nos últimos anos polos fungos, os insectos e o cambio climático, Galicia continúa a ser a principal rexión en produción e exportación de castañas a nivel nacional e a metade apáñase nos soutos da provincia de Ourense. O 99% das persoas destas aldeas e de todos estes concellos teñen castiñeiros. Entonces, se hai unha boa campaña, pois é un rendemento económico maior, claro, e impulsa un pouco máis a economía de todos os concellos. Un negocio, o da castaña, que xera máis de 70 millóns de euros, incluindo tamén a transformación, e que mantén cuidado o noso territorio.